Que tal están? Benvidos. Se ovían, esas serán as imaxes destacadas da fin de semana deportiva. O triunfo do Obradoiro sobre o Murcia onte no multiusos de Sar. Os de Moncho Fernández son xa os campións da Copa Príncipe. Dicía Corbacho que esta copa era rara porque non se lle podía botar nada dentro, así que o do miudiño haberá que celebralo con outro tipo de copas. Esta queda para a historia, unha historia que nunca esquecerá o Obradoiro e a súa afección, porque amén da Copa Galicia, este é o primeiro gran título que celebran, e como sempre, collidos da man. Non servirá para chegar á máxima categoría do baloncesto, a vida seguirá igual no que se refire á Liga, pero un momento de euforia nunca ven mal, un premio ao traballo, á ilusión e a entrega de xogadores, corpo técnico e xiareiros. Iso é o que significa a Copa Príncipe en Santiago. O partido foi dos máis emocionantes e igualados dos que se levan disputado no multiusos, quizáis porque o Obradoiro e Murcia atoparon unha ocasión ideal para demostrar por que son os mellores da Liga. O 27-27 co que remataba o primeiro cuarto xa facía presaxiar o que sucedería ao longo do encontro. Moita igualdade, un auténtico man a man que o Obradoiro non deixou escapar. Poderíamos destacar moitos detalles, pero vaia un sobre todos eles. Se Maradona se gañou no fútbol iso da man de Deus, non lle desmerece tal título e esta vez moito máis apropiado, Corbacho, as mans de Deus, damosche grazas, Señor, por algo foi o mellor valorado do encontro. Tal e como transcorría o partido, non foi de extranar un final tan apretado e tan tolo. Mantívose firme o Obradoiro, e sí, a Copa queda aquí. Onte cada un celebrou esa victoria, esa copa como puido, pero esta mañá houbo celebración oficial coa recepción no Concello. O plantel do Obradoiro cambiou esta mañá de escenario, o multiusos polo Concello, e de vestimenta a equipaxe pola roupa de rúa. O que non cambiaron foron as súas caras de felicidade, que a pesar de algunha que outra celebración, continuaban tendo hoxe. Como sempre que algún equipo gaña un trofeo, a Corporación Municipal recibiu os membros do club para felicitalos polo seu logro e facerlle a súa pequena homenaxe. Esta vez o Concello foi rápido porque só tardou unhas horas en facer este acto tras a consecución da Copa Príncipe. Agora queda voltar a centrarse na Liga, o gallá que esta imaxe se poida volver repetir porque o Obradoiro consiga o ansiado ascenso á ACB, pero de momento a desfrutar do que hai. E con este programa especial dedicado a esa copa que gañou o Obradoiro, rematamos por hoxe, voltamos mañá con máis novas do mundo dos deportes. Xa saben que poden consultar toda a información na página web www.elcorreogallego.es. Dende aquí, a nosa noraboa a toda a familia do Obradoiro. Moitas grazas pola súa atención. Moi boas noites.